Falar do CRA de Rianxo é falar de dinamismo e innovación educativa. Dende hai anos, a dirección do centro ven traballando na mellora da formación do seu profesorado e, de paso, mellorar tamén a aprendizaxe dos nenos, onde se mesturan diversos niveis educativos. Conscientes das dificultades existentes para conseguilo, o pasado ano optaron por elaborar un proxecto Erasmus Plus de especialización en clases multigrado para visibilizar este modelo educativo e darlle un pulo. Elaboramos un proxecto Erasmus Plus co nome de Rustic, Rural Urban Schools and Teachers Interconnected, que consegue ser un dos mellores valorados entre os 33 aprobados de Galicia, a pesar de ser o primeiro ano que nos presentábamos. Este proxecto ábrenos unha gran oportunidade, permitindo que o noso profesorado se desprace a outros países como Irlanda, Bélxica, Francia ou Italia, para coñecer escolas estruturadas da mesma maneira que as nosas e nutrirnos de novas experiencias que serían trasladadas posteriormente a todo o claustro. Por desgracia, estas viaxes tivémolas que pospoñer a consecuencia da COVID-19. Isto non fixo que o noso claustro se paralizase, senón que buscamos outras canles por onde continuar. E unha destas opcións foi precisamente a organización dunha xornada de formación do seu profesorado. Para a cal, o CRA contou coa participación de Javier Castillo, mestre dunha aula multigrao en Aragón, que falou precisamente sobre as metodoloxías activas e a programación para as aulas rurais multigrao. A inauguración da xornada tamén asistiron o alcalde Adolfo Muiños, o director xeral de Centros e Recursos Humanos da Consellería de Educación, Xesús Manuel Álvarez, e o director do CAFI Galicia, Ángel Rodríguez. Os tres puxeron en valor a importancia deste modelo educativo.